A verdad que estou alucinando co que me contas desta embarcación, de que a coñecías, de que cando se fixo viñeron a enseñarche para preparar a ti, ou como... Non. Cando estaba construída xa. Cando estaba construída. Viñeron a preguntar, ven connosco que temos lancha en Caldebarcos, a ver como está armado aquilo. Se a temos ben ou a tendes mal. Na pía do palo, non tiñan cuña, non tiña nada. Dixo, isto con vento, vai, ser como portas sin bisagras. Bom, aquí ten que levar unha cuña. Isto aquí ten que levar unha pesa donde se apoiaba o palo para poder manipulalo. Se chamaban o mallete. Daste unha idea do que te estou a dizer? Sí. A pía era isto. Entón ali levaban unha pesa e para manejar o palo, para non caer o palo riba da cubierta, caía riba do mallete. Entende? Entón, o que puñía o home que puñía o palo de pé, direito, tumbalo, pois facía a fianza no mallete. Isto falta vos. Tendes que ter unha cuña por aquí. Outra cuña máis grande para cando caer o palo. Chamaban o palo caer o palo riba da tilla. Porque onde iba, o palo iba aí, as lanchas tiñan que habían 4 homes. Chamaban a tilla. Entón o palo, pois caía arriba da tilla. Por eso chamaban, cando se caía o palo, vamos a pôr o palo arriba da tilla, que vente fresco. Vente fresco, entón, caía o palo. Entón, se non tiña ese mollete, igual caía aí e reventaba todo isto. Claro. Pero o mollete tiña facía aquí un enganche, facía aí outro, e caía arriba do mollete, non había nada. E podías explicar máis ou menos como era a maniobra, onde se situaba cada home, cando saídes po mar, a hora de subir a vela, de erguer a vela, como era a maniobra, máis ou menos? Bueno, pois sí, botamos a vela, sabía vento cando se salía, pois sí. O primeiro, se hai moito vento, coller rizos, non? Sí, non, con riso non se iba para o mar. Xa en primeiro lugar. Con riso non se iba para o mar. O riso sabía que depois colleche o vento no mar, e para vir para a terra, pois sabía moito vento, había que coger un riso ou dous. Sí. Non había máis remedio, porque a vela, tú con toda a vela non viñas. Aí por ese traito daba justo ver as lanchas, Aí me cago en diola, que cosa máis bonita. E fíjate ti, eu teño unha feita, se ves polos pintas de vela ali, que me fixo aí xa morreu, que as pintaba, Temos ali no Senado. Ti viste lá, non, David? Non me don conta aí ora. Concha. Ah, a Concha. Sí, está ali na casa do Senado. Ai, pois non me don conta. Sí, Non, que xa teño visto igual, si, pero lá non, pois non caía, sí. Ese é o tipo de lancha, con vela e todo, Está moi ben. Moi ben. Sí. E a xente que preguntabas, pois ibas para o mar hasta chegar ao mar, onde ibas a largar, a traballar. Que pasaba? Que no mar, tanto tal, pois mirabas onde había modo. Que era o modo? Pois araos, mascatos. Se se traban mascatos é que había peixe. Que dicían os de agua. Para mirar aí. Os araos, igual, coño, aquí hai moito modo, Hai moito, aquí hai peixes. Moito modo. Moito modo. Moito modo. Non escutara nunca esa palabra. Bueno, pois sí. Os araos, mascatos. E coño, aquí hai bo modo, aquí hai peixes. Arrasando peixes. Porque o arao dá boa señal, Traballaban, buceaban moito. E entón, se é bo mar este. Largamos as pesas, quedaba un amo arriba, ou dous, e deitábanse os dous, os que querían. Chegaba a hora, arde a agua, ibas a coller. Arde a agua, ibas a coller. Xa se acabou, xa era o asexo. E se viñan peixes, sacábalos. E se non viña nada, piure. Sí. Bueno, me imagino que tiñades un carro, non? Pola proa, un carro de madeira. Non, pola popa. Collese pola popa. Me acordo de barco de... Por que se collía pola popa? Sí. Porque aquí chamábamos o panel. Entonces, viñan as pesas por aquí, usted estaba aquí devagando, eu estaba ali devagando, e o que estaba na cadeira arrombando as pesas, vamos supoñer que por al lado do motor e a cabina, aí había un apartamento que era a cadeira, onde iban as pesas. Entón aquí chamaban o panel, e devagaba, hasta acabar de coller.
eu non sei se tes traballado algunha vez o embalo, sí, non? Sí, sí. Traballas algunha vez ao embalo do peón? Sí, Sí. sí, moito. É que mira... E Fisterra matamos os peóns aí no Bueno, Bucete. ti aí que coñécelo. Fo. Eu traballei con el desde os 9 anos, andábamos sí. ao embalo do peón e ningún outro compañeiro meu da miña edad pois se lembra de andar ao peón. Ando ben con el, Sí. que se andaba na época de Desove, Sí, que sí, aí cando sí, tiñan xa- esa ova. Ah. Sin embargo, ahora peóns non os encontras a venta en ningún sitio, xa non se anda a Sí, eles. ainda traen. Sí, pero como os pescan? Non os pescan Eu creo que os collen eses jareteiños pequenos. Aí a como é parte de mundo? Co boliche. Ai, como liche. Supoño eu, Con pesas e por aquí ninguén E anda. as peces do peón, que son como, máis ou menos, como unha especie de xeito, pero moito máis pequeno. Sí, máis fixeiriñas. Tamén había que cascalas e todo eso, non, verdad? Non, os de fiu, sí. As de fío, sí, tamén, sí. Sí. Os de fiu, sí. Bueno, a verdad que era impresionante, porque sí. aí regábase en pouca profundidade de todo. Sí, sí. Os patrões máis ou menos sabían onde estaba o peixe desobando. Sí, sí, sí. E depois había que coller os remos, Aquí, petar, Sabes, que viñaronse moitos anos. aquí na Comboa. Ali por alá do molle da fábrica. Ali abaixo da... Chamanlle punta do peón onde está ali a cova. Aquelas que eran da fábrica. Sí. Que están feitas ainda, non? Sí, sí, sí. Ali naquelas golfeiras que había ali. Ali todos os anos, e onde se agora. Chamanlle punta do peón ali tamén, Sí, onde está ali a forma, efectivamente. claro. Pero ali sí que había que desovar, porque ali viñan miles de peixes, había que sacar de un en un, porque son pequeniños. Pois eu, a verdade é que non de todos os amigos que teño, ningún. Eu teño a suerte de cando ven a ese oficio, que me gustaba, a mí gustaba. E nós íbamos a Fisterra, en Fisterra moitos había. Que chaman sújuras, sabes que chaman sújuras? Sí. Nós chamamos sempre peóns. Pero ali en Fisterra, de día, barrabas. Sí, non? Barrabas. Sí. Pois ahora esa pesca pois xa se perdiu, xa ninguén anda, non sei se se fabrican aínda. Sabes porque se perdeu moito desto? Algúnas pesas ainda hai. Eu teño un fillo Pepe que ten unhas pesas aí. Que lle dou aí unha viuda que tiña o home, tiña barco e dulles. Por asunto do peligro que hai. Se non, ti ibas cas pesas dos peóns que non facían mal ningún. Aí, no tempo dos peóns, e habías de encontrarlos só, porque os peóns ten que deslogar. Sea donde sea, ten que deslogar. Porque peóns en tempo de verán, ve que está cheo. E non hai que los pesque. E por ese concepto non vas, porque se che collen... Entonces con esa lancha aceiteira tamén traballas ao palo? Non, solamente o xeito. Tiñamos unha buceta. Tiñedes unha buceta, claro. Unha buceta, un bote pequeno. Sí. Mira, con esa lancha aceiteira nada máis que andabades o xeito ou andabades a máis oficios que o xeito? O xeito, exclusivamente. Daquela se traballaba de luns a domingos. Non había parada. Non había descanso semanal, como é agora. O único que vos facía parar eran os temporais. Cando éramos mozos já non podía ver nordeste. Non podía ver nordeste, para non salir. Claro. Xa tiñas as arpas e tal, se querías a divertirte, botaba unha bailada, e todas esas cousas. Bueno, señor Maño, vamos a deixar logo o tema xa da aceiteira, vamos a meterlles a motor a embarcación. Fálenos da súa seguinte embarcación. Despois de ter como era? Concha do Mar. A Concha do Mar. Ese foi o primeiro. O primeiro onde foi feito? Foi feito no Freixo. No Freixo tamén. As súas embarcacións foron todas feitas no Freixo? Todas? Francisco Ríos. Como é, que tipo de embarcación era? Canto medía? Medía 8 metros e medio. 8 metros e medio. Xa tiña ponte, non? Sí. Tiña ponte. Que motor tiña? Igual un gallón? Pois puxamos andar a 6. Un 16 que tiña un pistón solo. Sí, pero logo a pouco tempo puxamos un 24. Un 24, bueno. Esos motores, o paso da vela a motorización, afortunadamente nesta terra non tuvemos que recurrir tampouco como sempre a motores de fora. Tuvemos os motores Sallón, tuvemos outro tipo de motores, pero bueno, os Sallón eran máis conocidos que ven sendo Noia ao revés, non? Os motores Sallón construídos en Noia, un bloque de ferro tremendo, aquelo dabas avante, collías un cabo de hélice non paraba, pero bueno, a ver, para encenderlos eran complicados, non? Había que ter a mecha... Depois o 24 xa puxamos aire, xa poñían aire. Sí, pero bueno, ainda así había que ir cargando aire, pero necesitaban mecha, non había motor de arranque, eran con mecha todos. Eran con mecha. Eran con mecha, sí, non? Se estaba moi frío, o 24 tiñas que poñer mecha. Mais ou menos que idade tiña vostede cando comprou esa embarcación?
A edad vou che dar ser exata. Casamos nós no ano 55. Fixemos o barco no 57. No 57 arranchamos o barco até lá no ano 60. No ano 60. Estive a traballar co barco. Mes máis, mes menos. O sea, que tú seches pa aquí un barco feito no freixo de 8 metros e medio cun motor rayón de 16 cabalos. Cantos homes traballabades a bordo? 4, 5. Ah, 4 ou 5, bueno, ainda... Sí, porque xe te dedicabas aos miños, Claro, ao xeite, xa empezaches a variar de oficios, non? xa aos miños, Os miños de fío, daquela que era o que Peixes que había. matamos naquele barco, pues, Mi má. Digo, xe que... É que atopache de lo mar virse, joder. Centolas... Sentola lengua, Bogavantes de canto. Canto foi o bogavante máis grande que colleches? Canto pesaba? Moitos, os amigantes que non lle sacamos aquí, no Corromeiro novo aquí entre o ferro, digo xe que eso que era unha setaria. Sí, Unha setaria, traían o color do ferro. sí. Pero o máis grande de todos, canto pesou? Máis ou menos, non che acordaste? podo dizer. O que che Pero podo- bueno, de 7 kilos O ou... que se pode dizer, sí, que me quedou grabado dun rodaballo de 17 kilos. Carallo, macho. E non era moi grande. Pero era gordo. Pero tiña lombo que parecía un tociño dun porco. Disculpade, Sí. fíxate no que di, lumbrejantes que tiñan color de ferro, non sería polos barcos dos gregos que encallaron aí, Xa falou que do Carromero, aí. cantas cargas se tiñan aí carbón ou non sei que cargas se terían, Fíjate ti que casualidade. porque aí me arrancaron moito, xa estaba dime. afinado de Milucho, dando gas en Fisterra. E daquela, o Moris que vendía fora da lonja, a bancas e tal. E tan pronto vi os lumbrejantes de Melucho. Chegaste a conocerlo? No. Melucho, a Cerviña. Non, igual sí, pero non me Bueno, de no, conta. bueno, estaba no surtidor en Fisterra. Tan pronto vi os lumbrejantes e dixe, estes lumbrejantes son do Carromeiro novo. E por qué? Porque el lugar de buzo, e decía que os lumbrejantes do Carromeiro novo traen todo o color do ferro. Claro. E eu, pois sí, señor. Polos naufraxios que hubo aí de barcos gregos. E canto ferro sacaron aí, os pardiñas. E que tal sabía un maño? Había diferencia deses lumbrejantes a outros? Cacha que tengo o lumbregante que entra dentro. Bueno, entón, Moi ben. en ese... Cuidado, Sí. que pescábalos, pero ti los probabas, Non. Sí, Cuidado, vamos por partes, Nos pasa sempre, sí. Vamos por partes. En ese barco... Algún sango que quería. Sí. Bueno, ese foi o primeiro barco que estuveste traballando con ele cantos anos. Pois estivemos traballando 21 anos, 22 anos. Así. E depois pasaches outro barco máis grande. Sí, 10 metros e medio. Que foi o teu último barco, depois... Sí, non, fixemos dous. Ese, o primeiro era o Concha do Mar, Este era o Margarito do Mar. o Margarita do Mar. Vou te dicir unha cousa, eu ese barco recordo, porque eu traballaba aquí entre vós, un barco de color blanco e amarillo, cunha franxa negra, que foi un barco que levou varios premios do cuidado que estaba Sí, sí. e do bonito que era, non? Sí, sí. Que motor tiña o Margarita? O Margarito tiña un Díter, 125 caballos. Ai, un Díter de 125, camiñabas a Dios. Aquilo era unha maravilla. Limpos o motor. Sí. E agora se contaron a todo dos rayóns. Rayóns, ti vístelos. Sí, no barco. O barco dico tiña un de 24. De 24, bueno, nós tiñamos un 24 tamén cando vendemos o barco. Que depois vendemos aquí a un veciño do Estro. Os rayóns, xa sabes que engrasábamos unha gotiña de azeite nos balancíns. Porque se vían os balancís traballando. Non, estaban tiñan- tapados. Vían esa parte de arriba. Os muelles que teñen os balancís Exactamente. non tiñan tapa de balancís. Bueno, entonces ese azeite iba abaixo, e entonces corría para fora e poñía todo perdido. Sí. Nos nosos motores non se veía unha gota. E non era por falta de grasa, cuidado. Entonces nós íbamos retocar os motores todos os anos. Porque nós, non é por desecho, pero nós éramos valientes, Os golpes de mar que collemos no Conchiña do Mar, tiña tela, barcos galeteros, que viñan para a terra, que andaban os viños, viñan para a terra, e nós salíamos para o mar. Eses están tolos. Non largábamos os viños, e temos tido ocasión por 2 veces de coller e non poder vir para muros. Volta en popa, pouco a pouco para o pinto. Chegar cos peixes a lonja de muros a quedar a xente así. Entendes? Eses iban tolos. Sí. E eses non chegan a muros, onde están, onde non están, hasta que chegamos cos peixes en muros. E o teu oficio máis ou menos neste último barco que tuveches que era miños ou tamén andabas ás vetas? As vetas andaveches en unha Sí, vez? andamos, pero
as volantas, ao badexo, a albacora, que se ten feito os cartos. A albacora, sí. E as reiras, andábamos moito tamén. As reiras era moi gracioso que hai. Sí, a centola, verdad? E centola. máis, non collen tanta merda como os niños. Os niños, a verdad, si collen... E o embalo tamén, non? O embalo tamén, ibas todo o día ao embalo por aí? Non, non, Os tramallos, íamos o sea. na boceta, ao traballo, cando íbamos ao traballo, Sí. antes de largar esa alba, pois igual largábamos un lanzo ou dous, íbamos un pouquinho máis cedo, e largábamos un pouco un lanza ao embalo, matábamos 2 sargos, 2 balizas. E cantos anos estuvetes traballando con Margarita do Mar? No mar, pois estuvemos traballando tamén cerca de 22 anos, 23. Entón, a que edad te retiraches ti? Eu, pois tenemos 67 anos. Te retiraches de corpo, non de alma, porque ti estás continuamente apegado ao mar, non? Pois vou a ser concreta, é que estea grabado. Sabes por que me retirei? A ver. Porque tiña 4 ou 5 ladróns a bordo. Ai, sí. E eran da casa. Bueno, cosas que pasan. Cosa que na pasa, vida. pero non ten que pasar. Sabes por qué? Porque eu quedábame con 50% e o resto de repartir a eles. Que eso non fixe ningún home do mar. Xa. Pero eu quería que un tripulante levara o seu cartiño que tiñan a fazer Xa. E Nós mira, partíamos por tantas, perdíamos por tantas partes, o barco levaba a mitad, e éramos tantas partes. sí. Cada home levaba unha parte. E eu esa parte collía, a miña parte, e repartía a xente. Mira, é unha pregunta que che quería facer que hame de pasar a min tamén cando... Bueno, eu por aí ainda teño 45, ainda penso traballar igual 20 anos máis, se Pero vou podo. che dar un consello, perdón. Non mandes vender o peixe a ninguén. Mira, eu vou te contar Ai, ti- como é a miña historia. Aí foi onde me joder. Mira, eu estou que me podía xa saber. na lonxa da Coruña. Chego, Sí, deixa vender. Bueno, eu creo que si te anduveras ao mar. Como ando eu ahora, digo che que ibas a tolear unha xa por todos os trámites burocráticos que che fan falta para despachar Bueno, o sí, sí, barco, no. Sí, sí, eu cursos, todo corriente, todo. por exemplo, Sí, nas sí, vetas que tens que tirar co peixe ao mar, Sí, sí, bueno, sí, sí. digo che que ibas a quedar, ibas a dicir ti, como é posible que chegáramos a este extremo? O barco, na súa parte final, xa, cando te decidiches subelar, que tú vestes que desfacelo, claro. non, vendémolo. Ai, sí, o barco está activo ainda. Non está en activo porque levou un bo chaval fra Vicedo. Fra Vicedo Porque foi. che iba a dicir eu, si ese momento que tens que desfacelo o barco, como che sentou, pero bueno, se o vendeches, xa non foi tanta dor. Pero foi. Foi, non? Pregunto ya. Sí, ó. Pregunto ya. Chorrastes. Sí, ó. Era o seu amor. Sabes como estaba aquel barco? Contalle aí, Maño, como estaba todo. É o que traballábamos, que non había que dizer, está no limbo foi non traballa. Sabía un barco que traballaba no mar, era nos. Sí. Mira, unha pregunta que che quería facer que teño así na mente. Igual ti te acordas dese intre. Eu estaba unha vez con meu tío Ico traballando en Valo, todo pola costa de Quilmas. Era un día de moito sol, calmiña. Eu me acordo que un barco naufragara. E había 2 barcos. E o levaban entre 2 para terra. Non serías ti un deles? Non te acordas, non? Ese foi o resplandor del mar, non é? O resplandor, sí. E había 2 barcos. Ese barco estaba no fondo. Eu teño na mente esa imaxe. Nos levamos un de remorque de aquí, que era dun chaval daqui de sé que eu traía de reparar do Pinto. Dos tilleros do Pinto. E faltou o cabo, e foi aí. E viñamos aí, pero unha surada, tivemos que fundir o barco con unha marra de 10 a 8, un cabo de 10 a 8, e fomos ca popa, levamos rana, que xe traíamos, e fui a manar o barco. E levamos ao Pinto. Pero era un estuche falando nun barqueño de... podía ter 6 metros. Sí. Ya, quería che preguntar, eu, por exemplo, no meu barco salvo 15 anos traballando, hai veces que veñen cousas que non contamos con elas no aparello. Por exemplo, a mí me viñeron osos de balea, que a verdade que foi a cousa máis rara que pescaches na túa vida ou que che impresionou que che viñera a bordo no aparello? O que máis me impresionou foi ese día aí, porque piense que eran osos de cadáver. Ai, sí? Sí. Atopaches osos de un cadáver humano? Non había moito tempo, que fui cando afogara cando se tombara aquí o pai, non sei se chamaban Pancho, si, chamaban Pancho, e máis os fillos,
Morreran aquí os fillos, sí. Morreron aí na serra. Precisamente dera volta ao barco por culpa Sí, da vela. era Boceta, Era Boceta, sí. Querían atravesar aquí por baixo do monte, que eles estuveran toda a noite na loeira, Sí. ao embalo. Entonces, tempo andando, pois quedou un Jueves Santo, porque entre nós, o Jueves Santo, íbase pola mañán ao mar, pola tarde non se iba. E Viernes Santo, íbase pola tarde, e pola mañán non. Entón nós fomos a coller os viños, e as centolas aí por terra desa... Boh, canta centola. E claro, o que iba mirando, me cago que non que ven aquí. Bueno, pues son osos, que vamos a fazer? Son osos. Eu por eso teño moita ceneridade. Que le vas a fazer despois? Son osos, pois, foron personas como nós, e para a terra nos vamos a levar. Que se fora hoxe levábalas. Porque hoxe saberían que a familia que eran os osos dos seus. Claro. E ti colla testiastras outra vez o mar. Sí, porque daquela, Claro. pois xa sabe o que había. Non iban a facerlle tampouco prueba ningún aos osos daquela. Mira, estamos próximos a Punta Galera. Está aí o carón a factoría de Caneliñas. Que nos podías contar de toda esa vida referente ás baleas? Pues, Bueno, ti non pescaches nunca baleas, pero víchelas unha vez por aquí. A semana pasada ainda estuve unha xibarte por aquí, preto. Son, xabarte sí, coño. Xabarte sí, o mar. E máis eses peixes grandes, eses peixes bobos. Os tiburóns momos destes. Eses momos, eses... Tiburóns peregrinos que chaman, sí. Pero que nos podías comentar da época aquela? Mira, eu me acordo que todo isto estaba cheo de grasa. Sí. Ti lembraste que estaba todo isto cheo? E tría peixe, eso. Había sardiñas por aquí, era onde largábamos o xeito, nós. E dentro dos muxos estaban así. Estaban así. Que nos podes contar de eso? Que te vou contar? Eu iba moitos bañoneros cando viñan aquí. Sí. Andaba un primo meu, andaban aquí o de Jures, o Checo, que era cociñeiro, e sempre que viñamos ao casa que daban a estar aí, facíamos parrandadas. Podíamos unha bota ou dúas de viño, ele pecaba que pecara e era o cociñeiro, e xa che deu, non che podo, sei como funcionaban. Como iban as tachas, como de cada ballena pecaban as tachas, tiña que pecar no arpón, para sacar do arpón. Porque o arpón, a según entraba, non podía sacar. Tiña que sacar pola parte baixa. E entón tiña que costura na anilla do arpón, outra vez preparábano para cando salían para o mar. É a verdad que era o que falamos hai momento, que me acordo que todos os restos que botaban ao mar atraía un montón de peixe, e a zona de traballo nosa prácticamente era o traito, que se chama o traito, non? O traito, todo ese, que freísimo, no inverno o traito. Cada nordeste Vais aí polo monte do Pindo, o vento ese frío. Que baixara por Río do Hueso. Sí, aí me cago en día, macho. Outra pregunta, falando así un pouco dos asteleiros de Ribeira, no Pindo estaban os asteleiros do Cejiño, non? Sí, ainda traballaba. Ainda traballa, non? O fillo. Era o único asteleiro que había. Sí. E despois no Ézaro estaba o Tuiño, non? Sí. Levaches ao barco algunha vez ali? Bueno, estaba o Tuiño, además estaban os maneles que facían barcos grandes, No Ézaro? Sí. Hostia. Un barco, tiene acordos, un barco grande que tiña torrente. No me acordo. Que eu mandou a Fisterra para traballar en Fisterra. Ese barco foi feito no Ézaro. Hostia. E onde foi feito? Ali, en aquela laxe que hai onde paraba os barcos o Tuiño? Que ten un nome na casa primeira, que antes daban comidas. No. Hasta agora estuvo alquilado ainda de bar. Sí. Bueno, pois foi no Molina, na O sea que no Ézaro hubo dos asteleiros. Sí. Un, o do Tuiño, e outro, como se chamaba? Os maneles. Os maneles. Que eran os irmáns, pero facían barcos grandes, Barcos grandes estamos falando de 10 metros para arriba. Sí, ese barco tiña 2 ou 15 metros, Sí. Un barco de torrente, era un barcazo. E máis estaban os borreiros, os irmáns borreiros. Pepe era máis vello, que era o que facía un barco só, barcos, Fixe un barco para ele primeiramente, que chamaban o Mal Tempo, depois fixo outro para o outro irmán, para Marcelino, fixo outro para o outro irmán, fixeron 3. E depois facía os botes, pero traballaba moi ben,
Noso Pepe ten ali un bote, miño fixo para ele, fixo para un primo, para un sobrinho meu, que está en Estados Unidos, e vendeu a ele. Vas ver como está traballando aquí bota. E xa é bello, Agora está pintada a porta da casa, todas as sabelo como está. Pero traballaba moi ben, Pero os manelos sí, os manelos traballaban e traballaban barcos grandes, carai. Sí. Pois eu pensei que nada máis que estaba o tuiño. Mira, é aquel barco que está ali varado, non sei se te das conta, que nada máis que lle queda a quilla e unhas cadernas, un barco grande, ese non era un galeón, non? Daste conta? Un que está varado ali, cando queda a marea en seco. Na entrada. Na entrada, non sabes? A dereita. Sí, non é barco grande, non sei que... Barco grande se entende... Pero non me sabes dicir se era un galeón. Galeón non. Non era un galeón, non. Galeón non. Galeón non porque xa non entraba polo río. Efectivamente. Os barcos xa non podía. Ese era un barco grande que quedou ali. Sí, ten razón, tío, que se fora un galeón. Eu quixen pasar con este Non pasas. É que eu quería amarrar... Non, Margarita, porque eu tiña costumbre. A fada, que eu non lle podía ver un aire, nin por fora ao barco, nin por dentro. Entón, cando daba mal tempo, nos baixábamos as antenas, e de media marea, baixábamos. E levabas para ali dentro. E limpábamos o bolí, tranquilamente. E dabas o mal tempo, e salías co barco listo. Esa, unha das últimas preguntas que lle quería facer, que me quedou pendiente, ese momento, para min, que é máxico de construir un barco, un deus, porque eu penso que os barcos para un mariñeiro como vostede, máis como eu, que son deuses, que faríamos nós sin os barcos, aparte son prolongacións nosas, dos nosos pés, toda a vida, mentras que existimos. Cando fui encargar, por exemplo, o último barco, Margarita, xa tiña unha idea na mente de como era. Sí, de uns metros, que... Canto medía o Margarita? 10 metros e medio. E canto tempo se tardou en construir? Fixeno pronto, era cando se cerraba a construcción. Pero ese carpinteiro, os laxeros, o chaman a eles, tiña 5 barcos, 5 solicitados. Cambeiro 1, cambeiro 2, que eles son cambeiros. Cambeiro 1, cambeiro 2, cambeiro 3, cambeiro 4. Entón nós collemos un, era o primeiro, cambeiro 1, levou o nombre. Entón eles fixeron o barco de cantos metros que é? Pois de 10 metros e medio. Eles fixeron a maqueta, mandaron un aviso, e esta maqueta é o teu barco. Se lle o barco que sea picado. Picado é que tuvera pé. Que tuvera bastante pé. O barco que sea picado. E máis que teña ensellamento. Ensellamento a que te refieres? A eslora. Que sea puntaludo, que teña a man arriba a mura. Porque eles facían os barcos moi... Facían os barcos moi chatos de plomo, non? Porque había os que había feitos por eles. Coño, pero sácase das medidas, non importa. Te dalle eslora ao barco, que é a alegría do barco. Así era bonito Margarita. E canto tempo se tardou en construir, máis ou menos? 8 meses, 9 meses? Non, o barco fixeron pronto, Sí. Tardou máis de montaña motor a bordo. Porque tiña tanto traballo ali os freires de muros que daban posto. Presentaronche aí o medio casco, non? Sí. E dixeches ti, que era este barco. Sí, non, era unha maqueta que te gusta, sí. Pero hai que darlle eslora ao barco, hai que darlle máis eslora. Coño, pero márchase da maqueta. Márchase da maqueta que vai para arriba, que vai para baixo. Te dalle máis eslora ao barco. E depois estaban encantados. Que depois os que fixeron, do noso, estes outros tres que quedaban, fixeron xa con máis ensellamento. Ben sabes que é o gusto dos barcos. Sí. Unha muller se non é guapa, non é guapa. É un barco se non é guapo, tampouco non é bonito. É verdad, sí, é verdad. Pero Margarita era moito guapa. Sí, todos o recordamos, además esos colores característicos que pintaban. Os colores é máis como estaba. Sí. No rancho había un colchón de lán, que dormían 5 personas. No motor tiñamos para 4 homes. E alfombras, había que quitar, que descansarse, quitar a roupa de ajo, as botas. Eso sí. Se as sacaba eu, ninguén podía baixar ali. As bisagras, os bronces brillando que te podías afeitar, si ou non, Maño? As bisagras das portas, dos postillos. Aquela era unha maravilla. Unha maravilla. Cando viñamos pasar a revisión aquí a Corcobión, Paco está vivo, Paco, fui un deles. A ver, Maño, pode ir calzado ou descalzame? Sempre a amistad, porque temos moita amistad, non? E dixo, bueno, vouxe dar libertad,
Pode vir como queiras, pero os zapatos limpos. Por baixo non traes merda, Iso era moi bonito, moi bonito. Conta o dos portillos que eran do Ariete, Maño, como os conseguites, como foi todo eso? Fomos a comprar ali ao buso a lira. Ajá. A lira. A do Sil, sería? A do Sil. Claro. Sí, o onde vivía o vello. Sí. Sí. Tiñas dous portillos, era, por un na ponte, outro no motor, ou tres, non me acordo. E dous no puente. Aí está, E dous no puente. de bronce. Os de que eran fijos. Aí está. Vale, veña, vamos a acabar. Oiches, bueno, señor Maño, vamos a ir rematando esta entrevista. Non sin antes pedirlle un último favor. Sabemos que a toponimia que coñece vostede de toda esta zona que é espectacular, pero eu quería quedarme con dous sitios tremendos da Costa da Morte como poden ser a Illa Lobeira e Illa Grande. E simplemente xa para rematar, quería que nos dixera así as palabras que máis lle veñan á mente. A Illa Lobeira Grande, por exemplo, de leste, norte, oeste, sur, como se chaman esas pedras todas que ten ao rededor? Bueno, vamos a principiar polo norte, xa que estamos Por a polo Lobeira norte, Grande. Lobeira Grande, e damos a volta por fora, Vale. e vimos por terra. Primeiro, a pedra máis de norte e as pedras grandes, o merdeiro, que é o posible, que é o merdeiro que se ve, por as outras laxes son laxes de merdeiro. Bueno. Despois pasamos pola parte de fora, e hai unha pedra que na cubre o mar, que lle chaman a de Casais. Mais para o sur, hai un petón alto, petón pero firme xa, da illa, que lle chaman o Cacho Marín. Depois damos a volta polo sur e está a Galera, que chaman a laxe de Galera. Despois, máis para o leste, que fan a entrada do porto de sur da Lobeira, chaman as Crevantes, que son 3 ou 4, está o Lumbudo, está a laxe das Crevantes, bueno, son pedras pequenas. Depois dámolle xa, virando polo leste, hai unha pedra grande, que era donde as lanchas, cando salían da Lobeira con o nordeste, botaban a vela arriba, ali, o pitón da vela. O pitón da vela. Despois vimos para o leste, está a dos Buchecos, que era donde lle daban os víveres aos faristas, ese que fai como un portiño, pero era onde menos traballaba o mar, ali. E despois está o pitón de Narciso, mas para que fai a boca do porto de Riba, para entrar no muelle, e despois xa chegamos a laxos do Merdeiro, outra vez. Este na Lobeira Grande. E na Lobeira Pequena? Por na Lobeira Grande, na Lobeira Pequena principiamos igual. A parte de norte é o Corno. Despois está un petón para fora, que é o petón de noroeste. Depois pasamos, que é unhas pedras moi peligrosas, que lle chaman lombo de boi. Lombo de boi grande e lombo de boi pequeno. Despois damos un poquinho máis polo sur, que está o sur, que lle chaman o sur, o petón grande, o sitio de Sergos, por baixo dela. Xa están jodidos todos os ranas. Despois damos a volta ao sur, xa virando por o leste, está a laxe de Lira, que chaman a laxe de Lira, está a illa, despois por dentro hai un petón, que lle chaman o petón de Edra, tamén. Despois xa salimos para fora do porto, iso queda dentro do porto un petón grande. Está o Flaire, unha pedra que é idéntico ao Flaire, idéntico ao Flaire. E depois damos a volta, vimos a volta, a Illa de Lobeira pequena, que é a parte de leste de todo, e depois xa está a boca do porto, e depois xa chegamos ao Corno outra vez. Bueno, pois nada, pois a verdad que agradecerlle moito que hoxe estuvera aquí no lombo deste Lembietán. A verdad que aprendemos moito. Aquí fixemos unhas grabacións que quedarán para a memoria con todas esas palabras tan bonitas do noso pasado mariñeiro. E nada, simplemente igual preguntarlle se pode ser que mensaxe lle enviaría ás futuras xeracións de lobos de mar da Costa da Morte, que mensaxe lle enviaría?
Dende aquí. Pois que siguen e que o cuiden. E que o Que cuiden. deu temos que vivir. Claro, e que o cuiden precisamente, non? Que anden cos aparellos que hai que andar e que añen como haya que andar. Exactamente. Bueno, pois nada, pois simplemente rematar con que medro mar. Que medro mar. Que medro mar. Vai.